Iago, isto que estás a facer agora, esta recollida da alga, é algo que se produce todos os anos. Sí, chegada a temporada de verano, é o pan de nuestro de cada día, como dice outro. Eu entendo que será debido á temperatura da subida da agua, que é donde empezan a vir, porque algas hai todo o ano, pero con maior cantidad é chegado a temporada estival, cando aumenta a temperatura da agua. Que este ano ainda non subiron as temperaturas das aguas, que estaban a agua bastante fría, e que xa está vendo bastantes, xa dá medo de cara cando veña a subida real, chegado o mes de julio, agosto, a ver se non nos comen as algas. Aquí temos varios tipos de algas. Nós, hai anos, solo tiñamos a clásica lechuga de mar. Pero ahora, como se mira aquí, a que máis se nos está introducindo é este tipo. E dispousa, a peor que temos é este tipo de pelo. Porque isto pousase sobre o fondo do mar e non se move. Ya se leva unha semana, estáse quitando todos os días, como podedes apreciar aí, cantidad bastante grande. Alrededor de 1.200 kilos aproximadamente. Sí, pero es que realmente os miras en volumen, tal como estarían extendidos no mar, pode ser un espacio inmenso. Nós ahora facemos as alpacas, descargámoslas no muelle e depois levas ao Concello a través de Valauriza e se encargan elas das algas. Desde a Universidade o ano pasado levaron algas clasificadas de 4 tipos a ver que se pode facer con elas, a ver que rendimiento se lle pode sacar. Agora mesmo temos o sistema auxiliar que é o rastro, pero o principal é unha máquina saca algas que temos, unha aspiradora submarina. Salimos todos os días e sacamos unha media a hora de 3 alpacas, pero vamos a empezar, ahora vamos a sacar xa 4 alpacas por día. Como lle afecta esa alga ao bivalvo? Pois iso é como se ti cando estás deitado na cama che bota unha manta por encima e non te deixan por donde respirar. Pois iso pasa exactamente o mesmo. En zonas, por exemplo, da flote aguántase máis entre aguas, porque chega un momento que depois tamén se descompoñen e vanse pousando no suelo e asfixia. E nas zonas de terra, cando o mar baixo se quedan moitas, quedan encima. Xa cargastes unha parte da alga na prensadora, agora? Agora vamos a pletar para sacarlle agua e compatala. E así reducimos o espacio da alga a mitad. E xa iríades creando unha nova alpaca, non? Estamos creando ahora unha nova alpaca. Isto que estamos facendo aquí, cando facemos no mar, que está o barco en arraste, queda a máquina prensando. Entonces pasan 5 minutos, volves a prensar e volve a pletar. Entonces ese espacio que vemos aí, ainda o reducimos un cuarto máis. Desa maneira, compátase o doble, sale a alpaca moito máis prensada. Canto máis tempo esperemos en apletar, máis cantidad de alga vai a levar. Normalmente, nos últimos 3 anos, acabamos en outubro. Este ano pensamos que vai ser o mesmo. Comezou a campaña da extracción da navalla na ría de Muros e Noia e Kiko, xa vemos que hai mergulladores no fondo da ría, non? Empezaron a traballar agora, ás 9:30 baixaron. O máximo permitido para estar sumergidos son 3 horas. Son 2 buzos por embarcación. Canto está o tope agora mesmo? 15 kilos por buzo. Como foi hoxe? Bueno, non houve queixa. Para ser o primeiro día podía haber unha pouca máis, pero... Cando estades aí abaixo, que pensades? Cando estades rebusca non aparece navalla? Pensas un pouco de todo, xa, frío... Pero bueno, hoxe non houve queixa. Ainda se vía bastante navalla, esperemos que siga así. Fan faltas 3 horas, pero non moito máis. Este non é un traballo que pode facer calquera, non ou si? Bueno, a quen lle justa, con este tempiño e con mar tranquilo, estáse ben. Bueno, pescamos ben por se leo navalla, pero sí, o ano pasado foi bastante, sobre todo os últimos días de campaña, custónos moitísimo. Hoxe pescamos aí ao ladiño bastante ben, pero era navalla pequena e poñamos por aquí. Aquí menos, pero máis grande. E mal, aquí mal, nesta zona mal. Soraya, vos como ides? Bueno, imos bastante regular, porque xa contábamos con que esta campaña a navalla iba a ser pequena, iba a ser un pouquiño dura. Pensas que hoxe chegaredes eses 15 kilos por tripulante? Eu espero que sí, eu confío nos meus compañeiros. Está costando? Sí, está costando. Non pinta moi ben. A navalla grande houve un episodio de aguas cálidas aí o ano pasado, 2 anos, e morreunos moita navalla grande. Fai anos collíase o tope rápido, incluso nos sobraba tempo, íbamos pronto para casa, pero fan falta as 3 horas para coller os topes. E aquí temos unha das primeiras navallas que están saindo, non? A navalla está enterrada así na area, solo se lleve isto, ti vas ca man cos dedos, apriétala así contra a area e sácala para arriba. É complicado. Hai días que se lleve moi ben a zona de arriba e hai días que non se lleve nada. Estamos vendo nestes capachos é que nesta zona
hai navalla de calidade, non? Sí, a verdad que esta ten un tamaño moi bo. É grandiña. Por iso cambiamos para aquí, porque na outra zona na que estábamos era máis pequena e optamos por probar nesta zona. A campaña vai estar, temos 130 días de traballo, entonces repartimos nós. Claro, agora pola mañán ainda non houve a subasta, non se sabe o prezo, pero máis ou menos ti como crees que irá vendo o que hai? Supoño que sobre 10 euros, non está mal. Hombre, canto máis cara mellor, pero bueno, temos vendido moito máis barata. De momento hai que atopala. Ainda estamos empezando.